Pontevedra convídanos a pensala e redescubrir a cidade. O Concello pon en marcha os roteiros Atrévete a pensar, unha proposta novidosa que se enmarca no programa Efecto PO2. O que se pretende é buscar e descubrir os espazos que sempre estiveron na nosa cidade, pero que, grazas a estes roteiros, se poden reinterpretar e, sobre todo, podense vivir, palpar e que sexan novos espazos de pensamento. Os roteiros serán 3 e cada un dirixirase a reenfocar a cidade dende 3 puntos de vista distintos. O feminismo os días 13 e 15 de xullo, o ecoloxismo o 20 e o 22 e a consideración do espazo público como un dereito da cidadanía os días 27 e 29. E que ten unha natureza de base filosófica, xa que aquí o meu compañeiro César estudou filosofía, e queríamos afastarnos deste xeito de ensinar a cidade máis turística, a cidade coas historias, cos contos, que está moi ben tamén coñecer, pero queríamos que as pontevedresas e os pontevedreses participasen da cidade dun xeito crítico, preguntándose o porqué das cousas. Todos os percorridos rematarán cun diálogo entre os asistentes convidando a reflexión. En pé de igualdade será o roteiro co que comece este programa. Partimos dende o mercado de abastos porque nos parece un exemplo moi claro de moitas cousas que queremos contar acerca disto e rematamos no mural do Parque de Amalia Álvarez. E ali pois temos moitas cousas que contar sobre as personaxes, sobre as mulleres que están aí representadas e xusto nese parque é onde imos realizar o noso espazo Ágora, que é o espazo onde imos facer preguntas a xente, queremos que a xente nos conte, que nos conte non só o que viron do roteiro, senón que mellorarían. As actividades serán entre as 8 e as 9:30 da tarde, son completamente gratuitas. Os interesados poden reservar praza no email paseapontevedra@gmail.com.